obviamente, luego tamén decimos que é un centro social comunista, mas iso non debe entenderse como unha pechazón ou un sectarismo, non? Ao contrario, Lume vai ser o que tende a aportar o seu grado de area á luta pola independencia da Galicia, a construción do socialismo e a fin do patriarcado, mediante parámetros de esquerdas anticapitalistas que non teñen ni moito menos que separar a xente, se unir, non? Temos un espazo ideolóxico moi amplio. Ademais diso, Lume contará concretamente con obradoiros, palestras, actividades de formación ideolóxica, entretenimiento de las fianzas para nenos, biblioteca, etc. E iso, combinado coa luta política, fai un novo modelo social na Galiza, un modelo democrático onde todos aportamos e non hai ninguén que fique ao marxe. Moitos de nós tivemos aquí experiencias pasadas, moitos de nós non levamos 3 meses pensando abrir un local social, senón que levamos 1 ano e medio pensando abrir un local social. Hoxe, por fin, podemos decir con alegría que xa o temos. Entón, temos, en principio, 5 anos para avanzar neste proxecto. Esperemos que coa axuda de todos vos podemos levar adiante. Viva Lume, moito obrigado. Sórdidos e pétreos muros que nos cinxen, fechan todos os pasos nos camiños, están por toda parte, nos perseguen, acosan e atormentan, mentres batemos neles, para deitar abaixo a opacidade que impida abrir xanelas, portas ou algún resquicio, e otear ao lonxe os horizontes, canto alborexe. Muros que fan murallas inexpugnáveis, aínda que consigades atravesar a inmensa distancia que vos afasta, do outro lado alguén vixía, para facervos desistir das ansias de recuperar a casa e a terra na que morábades, agora roubada e ocupada pelos criminais invasores da túa patria. Se entre nosas mans construímos fortalezas, podemos derruir unha a unha todas as pedras que reducen o espazo día após día, querendo arruinar os campos sementados de esperanza, para logo colleitar dignidade nesta árida terra manchada de sangue, luto e corpos esgotados. Doen tamén os muros invisíveis do esquecemento, dos que miran de esguella e non fan nada, e con seus comportamentos deciden que os bons son os que do alleio se apoderan, sen pedir permiso, sen sentir vergoña de causar tanta dor e miseria a un pobo que só desexa viver libre na súa terra. En cando comenzaron a rodear o campamento con coches e todo iso, pois xa sabía que ia pasar, vale? E ao final pasou o que pasou, as informacións non chegan. Para que vos fagades unha idea, así que vos direi que, por exemplo, se intentades entrar agora mesmo na página web que temos na Asociación Solidaridade Galega do Pobo Saharaui, ides descubrir unha pantalla negra con letras árabes e policía marroquí, porque está boicoteada, vale? Está boicoteada a página, igual que outras páginas de ONGs que axudan os saharauis. E a información que tiñamos máis ou menos vai chegando como se pode, un pouco que sabedes todos, non? Agora, o último máis recente é que por fin a Unión Europea fixo unha condena ou pediu unha investigación a nivel europeo e internacional e que se investiguen unha investigación imparcial, vale, libre, fora de toda tal. Iso é un pouco o que hai agora. Podemos dicir, polo que nos foi chegando, que sobre 700 desaparecidos, o neno que asesinaron nese campamento, se os coitastes, que uns días antes do xenocidio, da masacre, do ataque, un Land Rover que intentaba atravesar e entrar a levar víveres, foi directamente, abriron fogo contra eles e directamente, mataron, asesinaron a este rapaz, ao seu irmán feriron, ao rapaz, que supoño que sabedes do que estou falando, aquel neno de 14 anos que saiu na prensa. Ese rapaz enterraron os marroquíes esa mesma noite, sen dicirle a familia, comunicaron o día seguinte que xa estaba enterrado, que non se preocupasen. A familia puxo unha denuncia
Evidentemente agora teñen en marcha unha denuncia, un tribunal correspondente a nivel internacional, do seu irmán non se sabe onde está, levaron os marroquís co resto dos feridos do campamento, non se saben onde están eses feridos, hai alrededor de creo que de 700 desaparecidos máis ou menos. As condicións do que quedaron agora no Sahara ocupados, que están agora no Ayun, pois é iso, non poder sair de casa, non poder falar con ninguén, non se permite a entrada a prensa, agora están permitindo entrar 2 ou 3 periodistas, pero pouco máis, vale? Iso un pouco así, pois pode decir de como están as cousas agora. Moi recente é a condena da Unión Europea que houve hai 2 días, pero iso, a pasarse por riba totalmente a Declaración de Dereitos Humanos, todos asinamos declaracións de dereitos humanos e agora da verdade, cando hai que aplicalas, ninguén se lembra.